Xa é primavera no Galicia por diante. Xa sabedes, o tempo das flores, do amor... De feito, igual agora mesmo moitos de vos estades sentíndovos, eu que sei, namorados. Ai... Ou se cadra é outra cousa. Eu que sei, o mellor tedes catarro. Ou peor aínda, unha alerxia primaveral. Para sacarvos de dúbidas, este venres no Mundo Raro imos facer un repaso por algunhas das mellores películas de amor de todos os tempos. Se chegades ata o final, igual é que si estades namorados. A sigh is just a sigh. The fundamental things apply as time goes by.